Los equipos que xogaron fora de Galicia, que visitaron rivais fora, bueno, con non moi bons resultados. O Somozas perdeu por 2-0 no campo do Caudal, este é un rival directo pola permanencia, e sobre todo as sensacións que deixou o partido, bueno, os primeiros 45 minutos, para tirarse dos pelos as ocasións que fallou o Somozas. Fixademos que mando porteiro do Caudal, sí. Se unha máis increíble de porteiro de balonmano. Outra máis. Fixademos estoutra de Arcaiz no man a man. Claro, que estas ocasións en segunda B é que a diferencia, non se poden fallar. A diferencia dos Somozas deste ano co do ano pasado é que estas as metía, era capaz de crecer desde marcar, defendía moi ben, e agora pois non é eficaz e logo sufre, non? Bueno, pois puxemos os dous exemplos de ocasións clarísimas, coido que eran Amaro e Arcaiz, dous ocasións moi claras, e despois o Caudal resolveu en 5 minutos, o 1-0, este gol marcado por Anunciata. Tivo poucas incorporacións ao Caudal dende o ano pasado, pero ten este xogador que, bueno, para a categoría é moi interesante. E despois, o 2-0, logo desta perda de balón, marcado por Braulio. A verdade, un partido que no descanso podía ir tranquilamente con 0-2, e que ao final, pois acabou con 2-0. E non vou decir que sexan os pequenos detalles, son grandes detalles. Sí, a verdade é que eu penso que cando tes estas ocasións e as faz, logo o partido quedache moito máis de cara. E, bueno, un día tes dúas moi claras, non as metes e logo outro día tes unha que é prácticamente imposible, métela e gaña o partido. Bueno. Al final é un pouco, o fútbol é impredecible. Pois así está o Somozas cunha súa vitoria no que levamos de temporada. Hubo situaciones que respetando el plan de juego se dieron y no fuimos capaces de marcar. Si no eres capaz de, sobre todo esas tres, ¿no?, que te digo, a partir de ahí el error y ahí ya una dinámica negativa. Cuando estás complicado, pues es difícil ya remontar. Pero bueno, este equipo es muy, muy ADN. El ADN Somozas es de pelear, de sufrir, y desde el sufrimiento estoy seguro que vamos a levantar esto y que vamos a salvarnos.